Ánimo aí a eses veciños. Falamos xa deste tema que lles anunciábamos fai uns minutos. Como defendernos dos ataques dos cacos, dos amigos da Lleo, que, aínda que doa un pouco dicilo, pois teñen como seu principal obxectivo a xente maior. Os criminais non respectan nin sequera a terceira idade. Os maiores son un dos alvos máis fáciles para os agresores porque pertencen a colectivos vulnerables. E cos problemas de mobilidade, a falta de forza e outros factores poden converternos no obxectivo ideal dos delincuentes menos escrupulosos. Hai momentos de especial vulnerabilidade. Son frecuentes os roubos na porta do caixeiro, pero tamén os clásicos tiróns de bolso, un dos métodos máis usados contra os maiores. Pero en ocasións a brutalidade ascende, como no caso do ancián de 90 anos que o mes pasado foi asaltado, atado e agredido por un grupo de encapuchados na súa propia casa. Os maiores son un colectivo indefenso ante o crime, pero non está todo perdido. Podemos facer como Edelmira Folgueiro e defendernos co bastón? Agarrei o bastón, así que as súas mans. Como podemos facer para que, aínda que pasen os anos, poidamos vivir seguros e alerta? Pois iso lle queremos preguntar a un profesional, Marcos Bermúdez. Que tal, Marcos? Bos días. Benvido ao termómetro. Moitas veces ti nos tes falado de todos eses utensilios, aquí temos algunha mostra por riba da mesa, que moitos dos nosos maiores, calquera de nós, levamos a man e que nun momento dado nos poden servir, empregándoos ben, para defendernos. Poden nos servir de moito os útiles que temos diarios, de utensilios diarios, como aquí temos esta pequena exposición de material que calquer maior que pode necesitalo pola súa, que ten algunha discapacidade funcional ou simplemente como ferramenta de apoio, como pode ser o bastón ou o paraugas por Sobre todo para gañar tempo, que ti moitas veces nos incides nisto, non? É moi importante ante unha agresión saber gañar o tempo. Según os estudios criminolóxicos, un agresor, estamos falando sobre todo de agresores sexuais, pero para o resto de agresores é o mismo, está claro que se ven alguén con un obxecto co que poden facerlle dano, co que se poden enfrentar, desistirían esa tentativa de querer agredir a alguén. Claro. E o tempo está tamén demostrado de que un agresor aos 2 minutos desistiría dese intento de agresión. Pero a agresión, cando falamos desos 2 minutos, non falamos de 2 minutos de contacto físico, vamos a dicir de combate real, de onde estamos intercambiando golpes, senón, esos 2 minutos comenzan no momento no que eu detecto a amenaza. Se eu te detecto a ti que me podes querer agredir ou tal, e xa empezo a dialogar contigo, a intentar disuadirte, xa estou gañando, arañando segundos por si chegas ao enfrentamento físico. Porque esos 2 minutos son moi importantes para se estou nunha zona rural alonxada demais, que alguén poida vir a botarme unha man. Que alguén se decate de que estamos nunha situación de perigo. E se neses minutos nos que estamos intentando arañar un pouquiño de tempo con alguén que non nos quere ben, e temos un bastón, non? Imos camiñando, o bastón que emprega moita xente maior para evitar as caídas. Que facemos co bastón, Marcos? O bastón, pois, permítenos manter a distancia ca outra persoa, non deixa de ser un obxecto longo, co cual, se eu tuvese que pelexear contigo, a miña distancia de brazo, ti estarías tamén ao alcance de poder golpearme a min, sin embargo, co bastón, te podería manter a outra distancia, donde xa non chegarías nin cas túas mans nin cos teus pés para golpearme. Entón, podría defenderme golpexando de calquer maneira normal, como ao tuntún, como puidésemos, ou habría técnicas tamén de como poder soltarme demais se ti chegases a agarrarme para controlarme. Entonces, unha das maneiras sinxelas é, se ti me agarrases cas dúas mans, eu co bastón podo dirixilo hacia... agarraríasme. Se traballo sobre as túas corvas, doblaría e iría co resto do bastón a golpearte na zona da nariz, cara, ollos, onde caise o golpe. Entendo que co paraugas o mesmo, non? O paraugas sería 3/4 do mesmo. E tamén os bastóns típicos de antes ou estos curvos, temos a ventaxa de que con eles, se ti estás agredindo a outra persoa, podo co seu mango como enganchar e tirar de ti para que soltes a outra persoa. Pero isto é moi pro, Marcos? Claro. Porque acertar aí para... É fácil porque a man está quieta. Se ti me estás distinto é que este alguén golpeando a que a man este fija agarrando para intentar sustraer algo. Engancharíamos e tiraríamos,
ou, se quixéramos outra cousa, iríamos a engancharnos no cellos, ou tirar dos tobillos, provocaríamos un desequilibrio e caería o chan, co cual ganaríamos un tempo para poder marcharnos. Temos que ter en conta que se somos xente que temos unha discapacidade motora ou pola edad unha lentitud, non podríamos marchar a carreira. Totalmente. Os milagros non existen. Os milagros en este sentido non existen. Bastón o no cello, Os milagros en isto non existe. Por certo, que as revistas e cos xornais, claro que son, vamos moito con eles, isto para que serve nunha situación real? Aparte de según o tipo de xornal ou de revista que sea, para ter a información que buscamos, volvemos, creo que xa o comentáramos algunha vez, se o enrollamos e o cerramos, facemos un obxeto bastante contundente para poder golpear con él e volvemos ao mesmo. Si golpeamos con él buscando a zona... Claro, onde apuntamos? Eso é, intentaríamos buscar a zona do triángulo ollos, nariz, boca. Intentar golpear con él, ou ben, como fixemos co bastón, ou que a parte de atrás, se estuvésemos en moi corta distancia, me estuveses agarrando, golpeando con él hacia esa zona. Por qué? Golpe nos ollos me obligaría a pechar os ollos, sería unha lesión importante. Golpe no nariz, pois probablemente sangraría, tamén sería non unha lesión importante ou mellor, pero sí chamativa, e a sangre alarma moito, aparte de que cos seus restos pois poderíamos identificalos según o tipo de agresión que fixera, despois analizando o ADN da sangre que quedase según o tipo de agresión que sea. Marcos, por se hai xente escoitándonos e di, bueno, eu teño unha navalla, levo no peto, se alguén ven a emprego como profesional, mira, aquí temos unha precisamente. Si, unha navalla... Ti que recomendas? Como ves? Unha navalla multiusos. Vamos a ver, en última instancia, volvemos ao de sempre. Todo o que me sirva para defenderme é posible. Se teño unha navalla, en un momento dado, teño que utilizala ante unha determinada agresión na que a miña vida corra perigo, voume defender con todo o que teña man. E non vou a pensar nas consecuencias que vou a ter do que che faga a ti, porque primeiro é a miña vida. Como se suele decir, pa que choren os meus, que choren os teus. Hai que ter en conta... Pero cal podería ser inconveniente para alguén que non sexa moi ducho en empregala? O inconveniente de empregar a navalla se non tes moito xeito. O inconveniente que temos se non tes xeito con ela é que che quiten e usen contra ti. Sobre todo se non tes forza suficiente, rapidez de movimentos e forza para retela na túa man. Por eso é o tema de utilizar elementos disuasorios ou elementos de protección, o problema que podemos ter é se non estou confiado deso, todo eso que poida utilizar, se non teño o valor de utilizalo, mo poden utilizar contra min. E logo, que che parecen, porque creo que estemos por aquí tamén, estos chaveiros con alarma, non? Que fan como unha vibración, un ruido... Fan ruidos e tal... Para min parecenme efectivos. Depende o tipo de... O problema que temos é que a maioría deles os compramos en páxinas onde son moi baratos, a calidade é moi barata, e no momento de estrés e demais poden deixar de funcionar ou funcionar mal, ou se nos caen van a romper. Para manter a distancia, ademais, eu sigo confiando máis no spray que en estas cousas, o que xa falamos outras veces, pero este tipo de alarmas o que nos sirven é para chamar a atención, porque hai algunhas que teñen moitos decibelios, en un lugar apartado de noite e demais, vai chamar a atención dunha alarma que sona, e incluso hainos, pois como este, que xo conectamos, salta a luz en intermitente en modo SOS. Entonces, a luz está emitindo en código Morse o SOS mediante as ráfagas, e ao mesmo tempo o son que fai para detectar onde estamos. E Marcos, se non temos ningún destes obxetos, nos pilla pola rúa, pois como vou eu agora mesmo, como é recomendable reaccionar? Por exemplo, que é recomendable berrar para que nos fagan caso? Vamos a ver, dependendo do entorno onde estemos, eu son do que di, se estamos en un entorno cerrado, un edificio, por exemplo, sorpréndeme no portal, cando estou entrando no portal da vivenda onde resido, me intentan agredir no portal, decir auxilio no portal vai chamar a atención dos veciños, pero non é o seu problema. Sin embargo, se no edificio, dentro do edificio, grito a palabra lume, o lume, claro, é un mal que nos compromete a todos. O lume, se arde o edificio, vivo no edificio, voume queimar. Alguén vai se preocupar, ao mellor non debira botarme unha man, pero si de chamar aos bombeiros e a policía para que aparezca alguén no edificio, si que o van a facer, por qué? Por egoísmo propio, ao mellor non por botarme unha man, pero si por egoísmo propio de, se hai lume, teño eu os riscos. Así que, se nos vemos nunha situación de emerxencia, berrar, lume, non auxilio, por se acaso. En lugares cerrados. En lugares pechados, vale. Porque en unha zona aberta, se grito lume, a ninguén lle vai a preocupar moito.
en lugares abertos, vamos a decir, gritaría palabra auxilio, axuda, o que necesitase, chamar a atención o máximo posible, sobre todo a nosa actitud, que a nosa actitud nunca sea sumisa. Se alguén me quere agredir e podo manter a distancia, o que falamos sempre, mentre te teña lonxe de min non me vas a poder tocar. Sí, co bastón, como nos explicabas, o paraugas, elementos para tratar de manter aí unha distancia e gañar tempo, non? Eso é. Entonces, con estas cousas, pois bueno, conseguimos, volvemos ao que decíamos antes, si con todas estas explicacións conseguimos gañar esos 2 minutos de tempo para intentar que desistas da túa actitude, que non seas agresivo hacia min e demais, pois entonces o podemos conseguir con estas cousas. E bueno, estas cousas todas que aquí explicamos deprisa e correndo, se alguén está máis interesado, pode acercarse polo noso gimnasio, polo Club Carbo, no Colegio Carbo da Coruña, e ali encantados de atendelos, de darlles clase ou os cursos que necesiten. Pois eu igual me apunto. Bueno, pois serás benvida ali. Estas cousas sempre vou telas en conta. Moitísimas grazas, Gracias Marcos, sempre pola visita. Por certo,